Muy bien, ahí, bien fakeados. No nos habéis visto en los últimos 5 minutos, todo bien. Bueno, hai que aprender a este trato que temos, ¿no? De Sí. como que non nos viron antes facer... Convención, se chama. idiomas. Convención. Sí. Bueno, isto é Impro Gamer, que é un show de reinas malas, que somos un colectivo de cómicas de Galicia. Hoxe estamos aquí en representación, no las tres, por unha banda, Lucía Veiga. Hola, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal? Me animo a mí mesma. Veña. Te animas. Para arriba. Marita Martínez. Hola, ¿qué tal? Ángela Triana, por favor. The one and only. E bueno, somos reinas malas, pero temos un rei. Sí, Temos un rei. Temos un rei entre Ali nos. os mandos técnicos, Javi Brandido. Javi un aplauso Brandido, para él. que é o noso Bueno, co resto improvisador. do equipo técnico. Musical. Bueno, que é Impro Gamer? Bueno, pois nos facemos moitas cousas, facemos monólogos, stand-up, sketches, moitas cousas, e tamén facemos impro. E decidimos misturar esta cousa da impro teatral, non sei se todos os de aquí vistes alguna vez impro? Sí? Hai algún que sí. xa a súa primeira vez? Non. No, expertos. bueno. No, ninguén. Aí, Vale, porque é maravilloso vamos, cando hai alguén debutante. novo. Claro, Vale. moi ben. Para ver cha cara durante o rato. Como reaccionas? Querémolo mezclar un pouco co dos videoxogos, porque igual hai xente que se sentou aquí pensando, bueno, ahora xa fun as máquinas todas, xa recorrín a feria, ahora séntome e que estas fagan o do jaja, non? Esperemos. Diso nada. Ah, Diso no. nada, no, porque van xogar eles. Ah, van xogar Ah, eles. verdad, Sí, van xogar eles. Sí. Non somos os avatares. Correcto. Que tamén pensei isto de avatar solo che pega a ti, Lucía, Marita máis eu somos cos pitufos. Mais ben, sí. O sea, o que Claro, leve a Lucía correcto. leva Si pensamos en azul, sí, full size, o que non, pois leva Somos nós. un pouco Vale. Pokémon, non? Este lado de aquí, pero con dignidad. Sí. Imos comezar cun xogo sí. que representa moi ben pois a mecánica que eu máis odio dos videoxogos. Ah, contanos. Que son as fases estas de autoscroll ou de contrarreloxo, non? Sabedes esta cousa de Crash Bandicoot que corría diante dunha pedra que non sabía o que ia a pasar? Isto é a ansiedade que provoca en min, e isto é o que imos representar agora, porque temos que contar unha historia primeiro Sí. en 2 minutos. Imos contar unha historia en 2 minutos, efectivamente. Se non morremos desa, Sí, repetimos a mesma historia nun minuto. pero a mesma, A A mesma. Sin perder detalle, incluso pode que engadindo algo. Pode medrar. Sí. Despois en 30 segundos, e se non nos aplastou a pedra de todo, que en 15 segundos. 15 segundos, vale. Que Quedou claro? precisamos? Mesma historia, 2 minutos, 1 minuto, 30 segundos, 15 segundos. Morte de función. Precisamos que nos dé ao público unha profesión. Unha Claro. profesión. Profesión Claro. do protagonista. Para Pode esta ser, historia. pois, esto, fontaneiro como Super Mario. Mira que triunfou a fontanería. Cazatesouros como Lara Croft. Sí, entón isto, claro, isto é participativo. Claro. Os mandades, non somos Aquí avatares. está o vosso traballo. Decidídenos profesiones, oficios. Pues eso, fontaneiro como Mario, cazatesouros como Lara Sí. Croft, este señor que era Esclavista de animais. que era esclavista de Jesús. animais, Carpintero de aluminio, dixeron por carpintero de aí. aluminio. Enterrador. Enterrador. Nunca te Andaría- falta traballo, No, andaría entre o Caramba. Dume o Castelvania, está moi ben, que un enterrador sempre. El controlador de la hora, apasionante profesión. Controlador de la hora, Lorito, unha das persoas máis odiadas por barrios, probablemente. Sin necesidad. Señor, pois está moi É que interesante. poucas veces lles ten, porque dis aparquei nunha costa arriba e chove, non vai vir. Non vai vir. E non lle metes o papel. No, ese día é templario. Sabes que non vai pasar. Hai Ese día desconfianza está ali, está muerte. da profesionalidade dos controladores da hora. A que máis vos guste? Gusta vos o de Sí, a mí me gusta o controlador. controlador da hora? Sí. Moi ben. Veña. Perfecto. Queredes que escollan algún improvisador po medio ou como estamos colocadas? Ou así como estamos Como colocadas. estamos colocadas. Veña. Queredes movernos, colocarnos de alguna outra maneira? Ah, Somos claro, os vosos pues. avatares, así está ben? Pois así como estábamos, Ben, mira. calla otorga, estupendamente. Vale. Nos vamos polo medio. Controlador de la hora, e a unha profesión. historia en 2 minutos que comenzarán despois dunha conta atrás que temos que facer entre todos, vale? E sinxela 3, 2, 1 Pixel a feira. Ese será o start, vale? Imos ensayar a ver se van coordinados. A ver, A contade ver. con nós. Facemos a proba. 3. Pixel a feira. Moi ben. Un Un poquinho pouquiño máis de enerxía tipo Urujai, Abismo de Helm, unha cousiña, move flequillo. Veña que poidade, a ver, veña.
moi ben. Isto xa corta. Xa se Esta parece feiro máis. xa Pois corta. así todas as veces. Así todas as veces. Preparados entón, non? Vale. Sí. Controlador de la hora. Estamos aí? ¿Listos? Esta sí é a conta atrás definitiva. Comenzamos a historia en 3, 2, 1, Pixel a feira. Ten que disculpar porque non sabía eu que pasaba o tempo tan rápido e non renovei, pero é que... Mire, eu entendo todo, está moi ben a teoría da relatividade de Einstein, pero é un tique por hora, non puxo a ti que eu teño que multala. É que, sabe que pasa? Que non podo sair porque teño aquí, estou no negocio, e vostede importa ir porque a señora da librería é miña nai, págalle ela, por favor, vaya, Bueno, por favor. ser hoxe vou, Fágame Fágame un favor, porque son boa persona. Pero se non, fágame non un iba, favor, por favor, fágame un favor. Bueno. O tema este do tique da súa filla... A miña filla é un desastre. A miña Raquítico. filla é un desastre total. É que eu non sei que dicirlle, Non sei que dicirlle si lle veía ben un tique ben posto. Bueno, A como rapaza. queira, se quero usted, eu multua. Ela díxome que vostede pagaba, pero eu... Eu casi lle diría... Bueno, veña, voullo pagar. Moi ben. Voullo pagar, pero está aí a rapaza. Tú. Sí, creo que está Valle desaparcando o coche. dicindo que ten que ir recoller a roupa que está chovendo. Ai, Dios mío, pero mire, eu son de traballo pa hora, non estou aquí... Esmeralda, como supervisor general de zona, chegou aos meus oídos que vostede anda cobrando a domicilio os tiques da hora. E isto, no noso decálogo de boas formas de controladores da hora, non é o que aprendemos. Excelentísima. Somos implacables, teñennos que odiar. Sí, eu intento, pero... Vaya, por favor, Sí. a multar e a poñer ao sobrecargo que ten que ser. Pero como aprendeu vostede na escola. Veño aquí e voulle cobrar 250 euros pola entrega a domicilio, máis un plus de 50 euros por ter que irlle dicir a súa filla que ten que destender a roupa, que non me está tomando vostede en serio. Aquí ten o recibo. Miña naicilla Acabaron os 2 deu. minutos. Acabaron os 2 minutos. Vale. Que pasará con Esmeralda? A mí Esmeralda. Encántanme cando acaban as historias así de... Pero non pasa nada, porque agora temos que repetir esta historia nun minuto e se cadra ainda nos dá tempo de rematala. De facer algo máis. De facer algo máis. A ver. Estamos preparados para ver isto nun minuto? Pois veña, imos aló. 3, 2, 1... Pixel a feira. Ai, por favor, que non me deu tempo a Venga, salir porque tiña moita cousa aquí que facer. Se non lle importa, vai á librería que está miña nai que lle paga ela, por favor, Pois, pois, fágamo. Fágamo favor. A rapaza é un caso. Si eu xa sei, pero é que teño que vir cobrar a domicilio, eu de verdad. Veña, cobra. Un día calquera, tome, aí ten. Bueno, mire, valle dicindo que ten a roupa tamén toda mollada, No, ahora vou dar recados, Claro, tamén sí. vou buscar as pizzas, e levo Esmeralda, é vostede a vergonza dos controladores da hora. Acabo de pasar un comunicado a todas as cidades do país para que fagan mofa de vostede. Que vergonza, volva e faga o seu traballo como ten que ser. Que vergonza de controladora da hora. 500 euros. E quero as obras completas de Brandon Sanderson en compensación, porque vostede me está tomando pelo e non se toma pelo a unha controladora da hora. Paguei. Págoche, douche as obras de Brandon Sanderson e súboche o Señor dos Anillos en edición especial se cala la boca. Vale, vou polo carrito. Ay, no. ¡Ey! ¿Qué pasará? ¿Qué pasará? Bueno, aí temos a Esmeralda que ten que cumplir esta historia en 30 segundos. segundos, sí. Despois desta conta atrás de novo de 3, 2, 1, Pixel a feira. Mira, Por mira. favor, a mi mamá le paga, por favor. Madre mía, a ver, vos digo yo esta venda máis, o da roupa. Dios mío, que unha señora... Esmeralda, que vergüenza. Vai a facer o seu traballo. Señor, que mira... 850 euros o teu primoxénito e un galo negro sacrificado ás 8 da mañán. Firma aí. Gracias. Moitísimas gracias, non sei como agradecerlo. Por favor, queres casarte comigo?
giro de los ¿Qué giro era lo que acontecimientos. Ahí vamos. Bueno, pois esta Veña, historia en 15. en 15 segundos, cando pensábamos que non podía ser máis rápida, vai ser igual de rápida ou máis despois da conta atrás de 3, 2, 1, Pixel a feira. A última vez que vou pola librería, o título de propiedad da librería, quedo con ela, vale? Venga, pirado. Sí, xo sei, pois escúpeme na cara, pero é unha ten sentimentos. Moi ben, primogénito estupendamente. O teu irmán pequeno, acepto casar contigo, veña. Oh. Bueno, superada Superada estaba Superada cousa. esta pantalla. Esta pantalla, como as odio, Sí, Game over este se xogo vai, xa. Se vai agotando. Hai máis cousas que os videoxogos. Hai máis. Sí, non as traballamos moito, pero algunha máis hai. Estamos seguras de que aquí entre o público hai xente que é friki de máis cousas. Seguro que sí. Entón, agora, para o seguinte xogo, sí que buscamos unha afición, un interese. Algo que se lle poida dar moi ben ou interesar moito a alguén. E logo, despois já lle contamos máis. Vale. Primeiro queremos Sí. esta cousa. Intereses, Intereses, cosas nas que unha persoa Hobbies, aficións, poida intereses. ser ¿Qué todo se eso vos que ocurre? nos encanta e que nos gustaría moitísimo vivir traballando de a definición de hobby. Pintar figuritas. Pintar figuritas. Sí, señor. Warhammer Forever. Golpear nazis. Qué bonita afición. ¿Verdad? Violencia mata violencia. Bueno, hay veces que uno no puede evitar. No puede evitarlo. Y le gustaría incluso cobrar por Baixar ello. braciños, ¿no? A culpas de los padres. Como Golpear dos papos, nazis como pero- afición. Maravilla. ¿Algo más? Algo máis? Un Os Lego. legos. Os legos. Os legos, pintar figuriñas, aplastar fascistas. ¡Oh! ¡Hombre! Gústame muchísimo. Sistema de inteligencia rural. Asexar por las ventanas. Asexar por la Hobby ventana. de señoras de aldea Sí, sí, sí. di- A y ver, de ciudad. a ver, Cuidado, este Y visillo. de señores. Iba a dicir eu, porque na miña familia é o meu pai. E o que Esta asexa. cousa, Sí, é sí, o sí. do balcón, é o señor do No, balcón. no, e logo en cidade fais o mesmo cos estores. O sea, que en di mirar así, Non fai falta sabes? visillo. Elas adáptanse. Modernizaron. Sí, sí, o visillo A mí teñen gustame store. Solo que imos facer. Esta afición. Cristal tintado, sí. Sí. Vale, precisamos que suba alguén. Isto xa Ahora están todos ahora mismo. Non llevamos a hacer nada. Igual hai alguén que lle apetece. Nada. Sí, vamos Igual hai a algún voluntario, confiar. se non voluntariamos a calquera. Si algún de sí, dos xogadores queren subir un momento cos avatares para axudarnos na seguinte pantalla. Aí sinalan, enfádanse. Veña, que ¿Quién se anima? A ver, Venga. a ver, Venga, esa venga. señora que no conozco de nada. Vale, pois mentre sube, imos vos Entón- contando o que imos facer. Sí. Correcto. Contalles. Imos entrevistar a última fichaxe dun estudio de videoxogos. Isto se parece ao momento vital da industria do videoxogo é pura casualidade, pero imos entrevistar a última fichaxe dun estudio que está agora as baixas, que se cansou de tirar das 4 franquías que lle funcionan e queren buscar ideas novas. Entón, esta persoa, esta experta que imos entrevistar, a que vai entrevistar Marita, entendo? Ten 3 cabezas. Ten 3 Sí, cabezas. É unha experta de 3 cabezas. É unha experta de 3 cabezas 2 e 3. que desenvolveu un videoxogo baseado na súa máxima afición que é asexar pola vida. Asexar pola ventana. Exacto. Vamos ver cómo vamos a entrevistarla para que nos conte Como cómo foi este está proceso. sendo o desenrolo deste videoxogo, en que se basou, bueno, unha serie de datos tamén, como ven presentalo, pues nos vai nos contar un montón de cousas, incluso yo podemos facer algunha pregunta máis, ¿no? Tamén. Sí. O tema de que vayan fusionadas é o seguinte, ¿no? Vos imaginades que son unha soa persoa que sí, que ten como, digamos que vamos ter os lóbulos laterales. Somos como cancerbeiro. Sí, ¿no? Pero claro, organízanse para falar. E como se van a organizar? Porque cada cabeza só pode decir unha palabra de vez. Entón así van ter que construir as frases. Por exemplo, imos ver como se Unha presenta proba, unha a proba. nosa experta. Por favor, preséntese o noso ínclito público de Pixel a Feira. Me Moito. mirar venta. Moi ben, ¿Vale? estupendo. Imos a chegar Acaba de- aquí sí. para que esteas ao mesmo nivel que nós. Hai unha normativa Ahí está. aplicable en todo o Estado galaico. Sí. Vale.
como se fala un o micro. Coma galloso, pegade o queixo o micro, vale? Aí está, mira, fala ahora. Estamos. ¿Ves? É máxico. É máxico. É máxico e Infalible. funciona, é así, funciona así. Bueno, que di pegado di 1 milímetro, no, o sea, Que no, poida respirar. Claro, non sobrecargue las cervicais que son moi malas de arreglar. Ben, así, sí, Aí está. bueno, está moi ben. Ben, entón, ¿Estamos listos? Estamos listos. Vou agora, xa sabedes que nos facemos, vamos para atrás como que non pasou nada. Entón vou presentar a esta entrevista, ¿no? Entón vamos ali, contade conmigo. 3, 2, 1, Pixel a Feira. Moi boas tardes, querido público. Benvidos a esta a nova entrevista incluída na axenda cultural desta edición de Pixel a Feira, que será a primeira, agardamos que de moitas. Temos a honra de contar con nós cunha das maiores figuras innovadoras dentro do mundo do videoxogo. Ela é unha muller poliédrica, polifacética, poliana en xeral. Está aquí hoxe para falarnos do seu novo videoxogo que está arrasando na súa versión beta, disposto xa a lanzarse ao mercado e que, bueno, que conta cunha mecánica de xogo nunca vista e que está, bueno, copando coas maiores expectativas dos xogóns e xogonas do mundo mundial. Pero deixemos que ela mesma nos diga quen é. Moi boas tardes, señora. Boas Tardes. Son... Eulalia. Ui, Arealonga. Eulalia Arealonga. Eulalia Arealonga ten un nome, bueno, que está arrasando en Xapón especialmente, China e aledaños. Ben, a señora Eulalia desenrolou un videoxogo cunha mecánica apaixoante. Por favor, explíquelle ao noso público en que consiste o videoxogo. o Videoxogo Básicamente, trata de cotillear. por unha Serie de buracos e orificios nas rúas, ou tamén prazas, de todos os... concellos. Moi ben, polo que vin, o videoxogo, por certo, o título do videoxogo, que non dixemos, como se chama o seu videoxogo? Ice with chat. Ice with Shut, non white, with shut, o sea, ollos que ven, que disparan, é un concepto de shooter novo, non? O sea, polo que temos entendido dentro do seu videoxogo hai distintos niveis, non? En función dos orificios polos que este espiando o noso protagonista, non? Protagonista, ademais, que se pode decidir entre distintos avatares. Cales son os avatares básicos que contempla este videoxogo? Temos 4 Tipos. de avatar, O señor Ajá, de gafas, ok, clásico señor de gafas, efectivamente. a muller en bata Claro, un clásico. Guatiné forever, correcto. a filla con picardías, ou os nenos de parte de fora. Moi ben, o sea, temos como, o sea, as estruturas, señor gafas, probablemente xubilado, señora bata de guantiné, supoño que perfectamente tuneable, non? Hai varios estampados para a bata de calidades, non? skins. Claro, distintas skins para a bata, non? O sea, para as zapatillas, temos zapatilla cerrada, o que ven sendo croc con calcetín. Hai varias Skins. según o O tempo. climatolóxico. Claro, porque, é máis, esta climatoloxía ten moito que ver co xogo. Claro, son condicións engadidas á dificultade, non? Se ti Consideras que
pode Facer. Sol, entón Van. espidos. Moi ben, moi ben. Claro, porque temos, como decíamos, aparte de distintos personaxes, distintos escenarios, non? Isto un pouco como a vida de Teo. Teo va á playa, Teo va al colegio, entón, o noso personaxe explora en distintos ámbitos, non? Temos o que ven sendo exploración de rúa, e despois xa como vai ampliando, non? O espectro por concello. Cada concello, Ten. varias opcións, Personalizables. e ademais, Pode. escoller entre 3. tipos de Conflito. Encántame, encántame. veciñal Moi ben. comunal, Comunal. Señal comunal. E persoal. Persoal. Claro, claro. É certo que hai distintas pantallas, por exemplo, identifica o amante da veciña do terceiro, foi unha das pantallas da demo. A segunda pantalla que presentou vostede, interesantísima, tuvo un dos maiores ratings, averigua quen non tirou a basura a súa hora de todo o edificio. E unha cuarta que foi moi exitosa, que foi a da quen ten que pagar a derrama do quinto. Eso arranxou, o sea, moitísimo, non? En base de, totalmente de... que o xogo ten todo, porque ten a parte detectivesca, e logo, por exemplo, interesoume moito os mods de loita, de cando o vexateiro ou vexateira ten que resolver a pantalla, non? poden ter Varias. situacións nas Que. pelexar, duramente Ajá. E. cargarse, a Quen. non vaya Acorde. o perfil Desexado. Fascinante. hai dúas Persoas. que poden Incluso. resucitar Amazing. cando Ti. atopas os Obxectos. requeridos. Xetos requeridos. Fascinante, fascinante. Logo hai unha última, a última fase que é a que está en desenrolo, non? Que está en software aberto, hai grandes propostas de mods, que inclúe fabrica o teu rexouve favorito, non? Donde o xogador crea unha mentira que ten que impactar no seu entorno, é fascinante. Lanza a Mentira. como intencionadamente Para. mermar os Veciños. que pasen Por. ali. E por último, antes de ceder ao preguntoiro público, na súa presentación oficial en Tokio, o artigo, a maravillosa ponencia de charla TED que fixo vostede, Rexouba a túa propia aventura, centrouse moito na tradición galaica propio do Rexouve, e presentou tamén a posibilidade de que este xogo se xogara online, cada un dende a propia ventana do seu ordenador. Que lle gustaría decirlle ao público para animalo a rexoubar en grupo? Rexoubar é Unha. tradición popular Que. aparece sempre En. todos os Lugares. do mundo Esta é por descontado Supón. que ademais E. intrínseca é Fundamental. para a vida Vida. moi ben, moi ben. Unha miña última pregunta: contemplar obras ou contemplar vidas? sempre
Mellor? Contemplar. Vidas. Contundente. Bueno. O sea, é a nosa aportación cultural o obra pointing, non sei como se había o transpointing de mirar trens, despois temos a versión jubilating in obras, non sei como chamalo, non? E temos a versión visillo. Algúnha pregunta para a nosa desenroladora? Era Eulalia, verdad? Eulalia, nosa querida Santa Eulalia. Tendes algunha pregunta? Moi ben, temos unha pregunta. Se poden pasar? Armas. Dentro inventario de xogo, non? Porque falamos das skins. Dentro do inventario de armas de combate, unha vez se produce a reunión veciñal ou a situación familiar, que tipo de armas de armamento de xogo conta, non? Así por escalafón, porque cando un vai facendo a mochila, que neste caso é unha bolsa do Gadis, se van metendo cousas. Que hai nese inventario? Hai Zapatillas. Notitas. Hai post-its, terribles armas. tamén Sarténs. Sí. Sprays. Sprays. marcos. Bragas. Marcos de Leira, no, marcos de fotos. Perdón, estaba me poñendo autóctona. Bragas. Bragas. De pescozo ou de bragas? Bragas. Pelos. Agarrada de pelos. Ese xa é o... Vale, hai que ter... Pelos Pelos de? Persoas. De persoas. Non é unha... O sea... Selección... Bueno, foi un xardín no que entraron, pero saliron ben. Algúnha outra pregunta? Sí, non? Entendes? Sí. Ah, sí. Espera que hai un micro. Aí. Graciñas. Sí. Sí. Sí, eu creo que sí, porque hai un sistema de pantallas, é verdad. Como se articula o sistema de recompensas, non? Como vai o tema dos hitos que ten que conseguir o persoaxe co que xoguemos? O Sistema De hitos é moi sinxelo. Ajá. por pasar. Unha, fase Consigues 5 de 5 de de 10 puntos, Ajá. para mercar potas, no Gadis. Puntos pas potas. Vería ser o tema dos hitos. Vale. Iríamos acumulando baixela, que polo que vimos é o elemento máis contundente de ataque do persoaxe. Entón iríamos acumulando hardware de baixela, preferiblemente, probablemente hai aluminio, aceiro, vai subindo as calidades, non? De o que vía sendo cerámica, aluminio, estas cousas, non? Sí, Forxado. Forxado, o sea, o que se lle tira a xente, pero basicamente serían puntos pas potas, é como se articulan. Temos outra pregunta por aquí? Sí. Home. Maravilla. É verdad, en que... Onde se vai poder mercar este videoxogo? Porque tamén é especial, onde se vai comercializar? Este videoxogo Vai poder marcarse en todos los centros cívicos de Galicia. Aí está. Isto oídes, vale? Centro cívico, casa social, ali estará Bexata Laica Galicia. É o lanzamento de edición deste videoxogo. Señora Eulalia, moitísimas gracias por vir presentar o seu proxecto. Se un fontaneiro pudo, por que non un bexatoiro ou bexateira? Un aplauso, por favor. Moitas gracias. Aí está. moitísimas gracias a Elena, tantos anos despois, Dios mío.
Vente xata con nosotros, Si en muy quieres buen lugar. Bueno, Ai, que bonito coñecer pues as novas tendencias, verdad? Dos videoxogos, o que ven no futuro. Ice with Chat. Ice with Chat. Ice with Chat. O terceiro xogo vai dunha mecánica de videoxogos que está como moi en auxe nos últimos tempos, que é o roguelike. Sabedes que o roguelike son un tipo de videoxogos nos que morrer e volver a intentar o mesmo é a mecánica principal. Correcto. Entón, nos imos practicar isto, pero ademais imos de sumar mods. Cada intento de representar unha historia terá un mod distinto. E nos dicir pues, diferentes xéneros ou contextos históricos nos que se vai dar lugar a mesma historia. Nos imos pois, aí Sí, non levar un golpe, que se Non chama. levar un golpe. Non levar un golpe. eso como mínimo. Entón precisamos facer esa primeira historia Sí. de como é que a mí me tuvieron que explicar. Roguelike. Roguelike. Rogue Claro, como que- pícaro que- en inglés. Vale. Para iso que precisamos? Que lles imos pedir? imos a pedir un obxecto. Un obxecto, que nos digades un obxecto. Una cosa. Unha cosa. cosita. Una cosita. Podéis decir unha cousiña. Unha Unha gadaña. Que Se vamos ao enterrador, ahora gadaña, estamos Unha mandando igual gadaña. unha mensaxe, eh? Bueno, igual que son vos que vais. todos los santos reunidos. Unha gadaña. Unha gadaña. Vale. Válenos Unha gadaña. Podemos pedir algo para un adxetivo. caracterizar, sí, esa gadaña, un adxetivo. Un adxetivo para esa gadaña. Hinchable. Ai, que bonito. Mola, mola. Gadaña hinchable. Gadaña hinchable. Vale, bueno, pois digamos que esta historia, esta fase do xogo terá como obxeto de inventario a gadaña hinchable. Sí, vai ir sobre eso, vamos a articular o que sería unha pequena presentación do xogo. E despois imos ir cambiando os mods, xa veredes. Pero primeiro, esa breve presentación de que vai ir este xogo. Sí? Veña. E por Vamos. suposto, despois da conta atrás que empeza en 3, 2, 1, Pixel a Feira. Oh! Benvido! Hola. Alégrome moito que chegaras ata aquí, pequeno besbello. Teño que entregarche o teu signo oficial de morte. ¡Wow, wow! Emocionadísimo estoy. Todos os anos facemos o inventario da chegada de novas mortes que se espallarán polo mundo para chevar o fin das existencias. Pero para iso necesitas gañar a túa arma. Sí, necesito gañar a miña arma, maestro. Moi ben. Tes que subir a aquela montaña. Se cadra pararache un gato iluminado, non lle fajas caso. Despois, ao chegar arriba, o mellor encéndese unha zarza e pídeche que fajas outra cousa. Tampouco lle fajas caso. Ti sigues subindo para arriba e cando chegues, estará ali a fada dos desexos e pídelle a túa arma espiritual. Pequeno Mortimer. Así farei, maestro. Moi ben, pequerrecho, pois tira pa diante. Bueno, pues a subir a montaña. Ti, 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 ti. Vou dar outra volta porque a montaña estaba moi lonxe, non sabes? Miau, Bueno. gato iluminado. Non che fago caso, gato iluminado. Querría un plato Paso de ti, no, que me dixo maestro que non che fixera caso. Zarza ardiendo. Que no, eso é de outro conto. A zarza ardendo é da Biblia, fora. Ti, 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 ti. Ah, oh, unha fada. Debe ser ti. Sí. Son unha fada. Veño pola miña arma. Pois moi ben. Pois moi ben, teño aquí un armario cheiño delas. Sí. Pero para gañar a túa arma tes que demostrar as túas dotes como morte, porque isto non lle damos a ninguén. Ah, Claro. eu veño dunha longa saga de familiar, De mortes. de xente que regala morte. O sea,
Isto levo eu no ADN, que, Ajá. o sea, o da arma é unha cousa casi secundaria. A min isto dáseme moi ben. O sea, a min morríanseme os cactus, morríanseme as fabas que había que plantar en algodón con auga para No no yogur. cole, xa se me morrían tamén. Quer decir, eu levo a morte comigo. Ajá. Se eu toco a alguén, caillo pelo, morrelle todo. O sea, quer decir, pero bueno, Pero non serás ti parente de... Momentito, soy otro de los héroes. Vengo aquí, yo venía... claro, vouche facer a Ai, demostración palpable. Ai, mira, Eu espectacular. toco, Pois vouche dar unha cousa nova que nos chegou no agora. toques, no Ai, toques. non. No toques. Son fada, pero... Bueno, por si acaso. Sí, non vaya a ser, porque senón quen reparte isto, verdad? Sí. Bueno, e en... Douche unha cousa nova que nos chegou. Vale. É espectacular porque é plegable. Ajá. Ven nesta bolsiña, venche. Isto? Eso é unha gadaña hinchable. Pero Ti soplas, como é plástico non o meu avó tiña unha de ferro e así. ferro, co pau, Xa, ainda lle pero- fixeran o pau Está xa cousa moi mal, personalizado e tal, hinchable. sabes? Está xa cousa moi mal. E isto ademais pesa pouquiño. Aquí pon Temu. É un mago. É un mago que temos aquí traballando. O mago Bueno. Temu, non escoitache falar del. O mago Temu É non... colega do pop. Vou probar, Vale. Ti soplalle, xa verás. É espectacular, Isto está saindo moitísimo. Ah, vexo que ten como os chalecos dos avións, que ten Tiras. tiro e ten o rollo para soplar. Por si non funciona Correcto, o... ten doble Pues vou sistema. probar. Dalle. Depois xa o podes probar. Son o malo de turno, come un flamenco hinchable. Vouche dar po pelo. Rebenta o me cago en tal. Piu, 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 Rebenta-o. piu, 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 albo. Viva! Pum, flamencazo. ¡Ay! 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 ¡Tres vidas! ¡Ay! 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 ¡Flamencazo! ¡Ay! ¡Flamencazo! ¡Ay! ¡La válvula! Espectacular ou non? Pero este plástico é boísimo. É que eu penso que é a combinación ideal, o plástico máis o teu don natural, Vale, pois nada. a morte definitiva. Eres a morte definitiva. Non sei se serei a definitiva, pero que si son, é a máis guai. E fin de impro! Mi madriña, Ben, prendida morte inflable. morte inflable, sí señor. Morte sobre rodas, morte en plásticos. Ven, agora hai que poñerlle un moda a isto. Un estilo. Unha época da historia, Un xénero un xénero que se vos ocorre. Tarantino. Bueno, pues Tarantino. Isto como un O stalker, mod pero- Tarantino Mod para... Oye, un videoxogo cun mod de Tarantino, cuidado, Aí está. Bueno, pois imos ver entón a historia de Mortimer. De Mortimer. De Mortimer E a súa Mortimer gadaña hinchable. e a súa gadaña hinchable Veña. con mod Tarantino despois da conta atrás en 3, 2, 1, Pixel a feira. A ver, Mortimer, Dime, Joe, por todos los santos, chegas tarde. me cago en todo lo que se menea, joder. Vengo de limpiar cadáveres. Paréceme moi ben que estés metido a peixeira, Joe, pero escoítame. Xa sabes o que di? Levítico 3, Mateo 4 primeiro. Si Dios no llega a tiempo, no hay Dios que haga nada. Esto é unha verdad que ven na Biblia. Bueno, Mortimer, hai un traballo para ti. Dime, fucking maestro. Tes que ir Estoy falar- preparado. Tes que ir falar con... Mía Bardallas. ¿Mía Bardallas? Mía Bardallas é a moza do xefe. ¿Y tendré que ir yo puto solo? E vas ti puto solo, malo Dios que te fixo. Vas Todo ir lo os tengo dos que hacer xuntos. yo en este equipo, joder. É o que significa ser o herói. Vale, se queres facer de secundario, vas a outro lado.
Mira, porque eres el fucking maestro, que si no, te reventaba. Relájate que no pasas pantalla. Relájate, relájate. Mira, vas ir falar con Mea. Mea ten unha arma específica para o traballo que tes que facer. Aquí hai que facer unha eliminación limpa. Entendes? E para eso precisas unha arma limpa. Entendes? Sí. Moi ben, pois vai falar con Mea. Non te entreteñas, que ti es moito de andar parando por club, sabes? Maestro, una cosa es trabajar y otra cosa es vivir. Ah, ti dirás, pero que ti queiras. Pero vai falar con Mea, veña. Pues allá voy. Guaro con guau, veña. Hey, Joe, teño un... Bolsa de mierda ardiendo. Hombre, ya. Subiendo un monte. ¡Oh! ¡Mía! Hombre, Mortimer. ¡Mía Bardallas! Justo estaba yo aquí cortándome las uñas de los pies. Me dijo el jefe que ibas a venir a por algo interesante. Creo que te salgo, bromín. Me dijo que quiere un trabajo limpio, así que nada de pipas ni mierdas de esas que usas tú. Tendrás que acostumbrarte, Mortimer. Tendrás que utilizar esto. Vaya, vaya mierda más buena, joder. Sí, joder. Mira cómo huele. Huele a plástico recién fabricado. A flotador, tío. Es a flotador. Huele a flotador. Voy a inflarlo. Sí. Voy a inflarlo después de fumarme este cigarrillo de la risa. Ahí, ahí. Para adentro todo. Flipo con tu capacidad pulmonar, Mortimer, la verdad. No sería la única capacidad con la que fliparías, mía. ¡Ah! Pues nos vemos después. Y este es el flotador con el que yo tengo que hacer un trabajo limpio. Sí. Pues Fíjate de mí, Mortimer. no me queda más conseguirás. remedio, mía. No me queda más remedio. Mis Luego, pies y yo te estaremos esperando. luego te veo, guapa. Yo soy el líder de la mafia china. Yo gustal de vivir. ¡Quieto ahí, amarillo! ¡Oh, Dios mío! ¡Un maldito asesino lacista de mierda con un flotador! ¡Fuchenguan gira! ¡No, no, no! Ahí voy. Ay, no, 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 no. ¡Maldita sea! ¡No! ¡No, no, no! ¡Este flotador es buenísimo! ¡Ya te lo dije! ¡Se está ahogando el chino! ¡Que se joda! Y será limpísimo porque los ahogados no manchan. ¡Malditos de emergencia! ¡Maldita sea! ¡No podrás conmigo! ¡Yo sé Kung Fu acuático! ¡Pero ¿Qué que está te con pilles, tu cabrón! acuático? ¿Pero qué dices? ¡Ah! ¡Espera un momento! ¡Me salgo! ¿Del flotador? ¡Dios mío, no! ¡La técnica de la guadaña asesina! ¡Ah! ¡Me vuelo! ¡Me vuelo! ¡Volí! Dice que se muele. Estoy vuelto. Se murió. ¡Se murió! Soy un gran asesino. Ahora no querrás utilizar otra arma. Siempre el flotador asesino. Pero ¿sabes qué te digo? ¿Qué? Déjate la puesta. ¡Oh, mía! ¡Y fin de impro! ¡Mía, mía! ¡Mía tuya! Muy bien, este foi o mod Tarantino. Mod Tarantino. Veña, Queremos demos outro, tempo ¿qué? para un mod máis. Juego de Tronos. Juego de Tronos después. Muy bonito Juego de Tronos también. Fast and Furious. Telenovela. Que nos gustabais. Ay, todos. ¿Cuál? Sprinter. Stripper. Carpintero de aluminio. Stripper.
modo stripper. A que Entonces- xojas ti? Stripper A no. que xojas ti? Temos Xogo de Tronos, temos Xogo de Tronos, telenovela, e o outro que se dixo Fast and Furious. Fast and Furious. que sería O que un queirades. Driver, que telenovela ou Xogo de Tronos. Sí. Que vos apetece Xogo de máis? Tronos ou que? Xogo de Tronos. Xogo de Tronos, nos atrevemos? Sí, Nun só porque- capítulo. Veña, temos tempo pou. Veña. Mira cómo se puede. Mira como se puede facer. George, mira Como cómo se se pode puede. facer esta historia de Xogo de Tronos. Mortimer, a gadaña inflable, Xogo de Tronos, despois da conta atrás en 3, 2, 1, Pixel a feira. Ña, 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 ña. Dios, que rasca. Oiches, John Nieve, temos que falar unha cousiña. Xa sei que quedaba eu co trono aquí de Invernalia, vale, despois das que pasei, pero mira, como gobernante de Invernalia teño que dicirche que chegou a hora de que vayas a desembarco del rei. Pero si son un bastardo. Bueno, a tua nai non ten a culpa de nada. Vas ti porque tes que ir, eu non me movo daqui, xa bastante me moveron, vale? Tiene que haber un Stark en Invernalia, ¿vale? ¿Tú eres un Stark? No, yo sí, pues vas tú. Tú vas a baixar a desembarco del rei, Sí. Que hai unha espada valiria especial para ti, vale? É unha forxa, unha cousa que fixeron increíble nueva, tes que falar con Tyrion, que está levando a cousa esta toda, con cousa dos puticlus e das armas. Entón, vas falar con Tyrion, ali a desembarco del Tyrion. rei. Vai todo recto, Sí, porque ti es moito de desviarte, vale? sí. Nada de meterte en cuevas con señoras en pieles, ¿de acuerdo? Vale. Y nada de liarte con genocidas rubias. No, no, no. Por favor, amor de Dios, no te líes con nadie más de la familia, ¿vale? Vale, Xa non queda moita. vale. Anda que non haberá mulleres no mundo mundial para andar zumbándote a túa tía. Vamos a entrar nese tema ahora. Ya. Fazme o favor, vais a falar con Tyrion. No te entretengas, Vale. No pares, no antes acariciando dragones ni adoptando lobos, que parecemos o Kiwako aquí en Invernalia. Lo único que me importa es el honor. Bueno, moi bien, do lo paje, meu neno. Vai buscar a espada e traena. Vale, Non te desvíes. ahí voy. Bueno, se paras polo mediamar, trae un calefactor ou algo. Fai un frío aquí que non é normal. Non é Ahí voy. normal. A desembarco del rey. Voy a desembarco del rey. Y de paso luego vengaré a mi padre. Disculpe, buen hombre. ¿Sí? Si pudiera usted ayudarme, Claro, anciana. pues sería maravilloso que matase usted a esa bestia medieval que está en mitad de mi camposanto. Es que soy tengo una una- pobre señora Frey. Si quisiera venir usted, nos llevamos muy bien con los Stark. ¿Cómo? ¡Ay, me pilló! ¡Mierda! Hombre, ya. Los Frey siempre dando por saco. Desembarco del rey, desembarco del rey. ¡Ay, Dios mío, qué susto! ¡Plas! ¡Sit! Y mira qué caso me hizo. ¡Ey, cuchichillo! Sí, a mí no te me revuelvas, que a mí yo me llevo muy bien con los bichiños todos, No muerdas, no muerdas, ¡Ah! ¡Ah! ¡Con la mano! Ya, el bicherío todo. Desde que cogen las razas puras. Con lo bien que se está con los dragones palleiros. Desembarco del rey, desembarco del rey. Desembarco del rey. Desembarco del Home, John Nieve. Aquí está. Estaba te agardando. Que he llegado. Teño aquí pois unha serie de armas. Dixeronme que necesitabas algo potente. Veño por unha en concreto. Dime. No sé qué de Valirio. Acero Valirio. Algo era. Temosche, non nos queda. Ay, Dios mío. Acero Valirio non xo traballamos hoxe, pero temos unha cousa canalita en ramo, mira. Isto chegou ahora mismo de como se chamaba outro sitio? Valiria, Si me mismo, preguntas tío, a mí. de Valiria. Ah, chegou de Valiria. Do norte. De Valiria do Norte. Sí, de Valiria do norte. Da igual, está Traballan un fundida. poquinho distinto o metal. É un metal pois así como máis maleable, lixeiro. Lixeiro é. Tengo peso perfecto. Correcto. Parece pequeno. Ah, ves esta cousiña que ten por aquí? Proba a soplar. Proba a soplar con esa capacidade pulmonar que tedes os do norte.
Parece un gloria. obxeto máxico, Valirio. Sí que o é. Soplo? Sí que o é. Sopla, sopla. Estoy absolutamente anonadado. Como cando che mataron, verdad? Igual. Sí. Ti collo, non pesa, non pesa. E podo leválo cunha man. Mire, pai, queda chulísimo. Queda chulísimo, guapo. Po- Mire, pai, mayoret. ¡Ah, cuidado! ¡Aquí estoy, bastardo de mierda! Soy Antoñito Greyjoy, que sobreviví y vengo aquí a darte lo tuyo. Tengo una bolsa de cubitos de hielo, mira. ¡Ay! Acaba con él. ¡Mira este! Acaba con él. Tiña moitas ganas de facer isto. Maldito Greyjoy. Espera, que tengo aquí. Espera, que ya tengo llegó el aquí momento. el escudo con los ovarios. Pero está mi lobo guargo. ¡Pium! ¡Entretenlo! ¡No, con el caniche no! ¡Con el caniche no! ¡Ah! ¡No vale! ¡No vale! ¡Ah! ¡Maldita sea! ¡Maldito sea! ¡John Nieve! ¡Bastardo mierda! ¡Ah! ¡Ah! ¡Cubito de hielo! ¡Pium! ¡Ah! ¡Me muero! ¡Ah! ¡Otro Greyjoy muerto, Dios mío! ¡Vaya mierda de familia! Hemos vencido. El reino es de los Stark, por fin. Me voy, que he quedado en una cueva. Porque la misión ya está, ¿no? Da lo mismo. O sea, marcho. Lobo, hablamos. Chao. 2 años y medio y sigue sin venir. Llegué. A buenas horas. ¿Dónde paraste? Tú no sabes cómo estaba el camino de gente. Anda, pásame para adelante. Pásame para adelante. Y los 2 niños que vienen contigo también. Desgraciado, hombre. Desgraciado, una vergüenza. Familia numerosa estar. Pasa para adelante, hombre. Pasa para adelante. ¡Y fin de impro! ¡Oh, Dios! Me gusta las guadañas hinchables. Guadañas hinchables ha sido lo mejor del mercado. De Temu. De Temu, en origen de Temu. Bueno, tenemos que ir despedindo. Sí. Temos que ir despedindo. Ay, As reinas malas con Oso Rei estamos encantadísimas de participar neste Pixel a Feira. Nesta primeira edición Primeirísima edición que esperamos que Primeira sexa de moitas. Efectivamente, primeira de moitas. A impro, pois o que vedes, construir cousas no momento, improvisar, que é un arte que dominamos moitísimo a nosa xeración. E se o que vistes aquí vos gustou, pois é gracias a vos. E se non vos gustou, pois pedirades Culpa vos. outra cousa, que era de esos xefes Ahí tamén. está, ¿eh? Manda. Pídemos un fortísimo aplauso para Ángela Triana. Marita Martínez ¡Ay! e Lucía Veiga. Lucía Veiga. E o noso máster Javier Brandido. Nunca deixedes de xogar, porque No. a impro tamén é un xogo. E aínda que non é vídeo, que é real, estamos con vos, sempre. Moitísimas Moitísimas gracias. ¡Ay! ¡El agua! Ai,